E por último, o gran acordo que hoxe acabamos de aprobar é retomar o pulso ao sector eólico de Galicia. Sector eólico máis eficiente de España, somos os segundos por potencia instalada, pero somos os primeiros en produción eléctrica. Hoxe tomamos unha decisión para volver a recuperar o tempo de liderado. Arranca a tramitación para instalar os primeiros 400 megavatios de enerxía eólica coa implantación de 18 novos parques eólicos e 14 infraestructuras de evacuación. Os proxectos veñen de ser declarados de interese especial, supón a reducción da metade de tempos de execución e teño que dicirlles que todos os proxectos teñen que estar finalizados o 31 de decembro do ano 2019. Por lo tanto, son megavatios concretos, datas concretas e un investimento que supera os 450 millóns de euros. Sin dúbida, é o acordo máis importante da legislatura desde o punto de vista do sector eólico, tanto no que investimento se refire como a incremento da produción eólica en Galicia, como o incremento de postos de traballo. A previsión de postos de traballo durante o ano 2018 e 2019, anos de execución destes parques, será de 6.000 postos de traballo.